Saudos, como están? Santiago continúa de cheo ca súas festas e hoxe celebrouse outro dos actos típicos do Apóstolo, o Día de Padrón. Como xa é tradición, a corporación veciña foi recibida no Pazo de Raxoi para logo sair todos os balcóns a escoitar ambas as dúas bandas municipais. Santiago celebrou como cada verán o Día de Padrón. A corporación da Vila Rosaliana chegouse á Praza do Obradoiro, onde foron recibidos polos membros do Concello Compostelán. Un ano máis, o encontro serviu para renovar os lazos de unión entre ambos os dous municipios. Día para afondar na relación de dous concellos que xa non, a día de hoxe, non viven de costa, senón que comparten moitas cousas, non? Comparten un patrimonio natural, comparten un patrimonio cultural a través do camiño e tamén comparten pois a referentes do país, non? Como pode ser Rosalía de Castro a nivel literario, a nivel do que ela significa, non? E nese senso todo isto ten un complemento, e é que os veciños e veciñas tanto de Compostela como de Padrón fan vida moitas veces compartida, e eu creo que estamos na obriga ambos os dous concellos, bueno, pois de intentar habilitar mecanismos de colaboración e tamén seguir mantendo pois este tipo de tradicións. A todo lo que une a ambos concellos tamén se referiu o alcalde padronés. Antonio Fernández quixo lembrar que este hermanamento ven de moitos anos atrás. Hai 30 anos aproximadamente, a Corporación de Santiago acudía ao lugar da Picaraña, era recibida polo Concello de Padrón, que se desplazaba hasta ali. Isto se veu mantendo socialmente o que é a vida das persoas, como decía o alcalde de Santiago. Está moi unida. Santiago de Padrón ten todo tipo de lazos culturais, gastronómicos, turísticos. Entón, un pouco simbolizar esa vinculación que temos como vilas e irmáns. Despois dos discursos, as dúas corporacións saíron aos balcóns de Raxoi para escoitar as bandas municipais de música das dúas vilas. Ambas as dúas pecharon a súa actuación co himno galego e español. Por certo, que da casualidade de que Martiño Noriega e Antonio Fernández foron compañeiros de colexio e mesmo de pupitre. Mañá terá lugar a primeira reunión institucional entre o presidente da Xunta e o alcalde de Santiago. Martiño Noriega afronta o encontro con Alberto Núñez Feijóo con optimismo. O rexedor quere abordar co titular do goberno galego asuntos como as partidas da capitalidade ou o traslado do 061 a Estrada. Con todo o ánimo do mundo, no sentido de que nos entendemos que imos a levar temas da capitalidade, que agardamos pois que teñan recepción por parte da Xunta, non? Todo o que ten que ver cas ferramentas de capitalidade, como o traslado 061, como a cuestión da intermodal, eu creo que son cuestións que afectan a ambas dúas administracións, e eu son optimista. A estación intermodal será un dos asuntos centrais dese encontro. Martiño Noriega agarda contar co respaldo da Xunta nas súas reivindicacións ante o Adif e Fomento. Respecto ao intermodal, hai unha parte, como ti ben dís, que ten que ver co necesario traslado á estación de autobuses, non? Queremos un pouco, bueno, pues arrincar ese compromiso que durante esta legislatura é posible ese traslado desa estación de autobuses, que dé forma e configure o principio de intermodalidade, e a maiores sí que imos a pedirlle, bueno, pues intentar roupar un pouco a posición do Concello respecto a interlocución con Adif e con Fomento, porque eu coido que esa infraestructura para a cidade é algo que valora positivamente a cidade, valora positivamente o Concello, pero tamén beneficia, bueno, pois a propia Xunta, que ten aquí o seu centro de decisión e con todo o que significa iso. Mañá non será a primeira vez que estean xuntos Núñez Feijóo e Noriega, que xa se viron as caras o pasado sábado antes e despois da ofrenda ao Apóstolo. Como saben, o presidente da Xunta foi o encargado de exercer de delegado rexio nunha cerimonia na que o gran ausente foi o alcalde de Santiago. Alberto Núñez Feijóo aproveitou o seu discurso para reivindicar a monarquía constitucional, salientando que o rei Felipe VI encarna a tradición que se adecúa aos novos tempos. O presidente da Xunta exerceu este sábado como primeiro delegado rexio de Felipe VI nunha ofrenda ao Apóstolo marcada pola ausencia do alcalde de Santiago, que recibiu Alberto Núñez Feijóo na Praza do Obradoiro e despois nunha recepción no Pazo de Raxoi. No seu discurso, o xefe do Executivo galego defendeu esta celebración por ter, dixo, un incomparable arraigo popular. La ofrenda que aquí se celebra desde 1643 e que hoy tengo el honor de realizar como primer delegado regio del monarca Felipe VI, tiene una incomparable arraigo popular. Nunca renunciaría a representar a mi tierra en el Día de Galicia, y mucho menos
a poder hacerlo en uno de sus símbolos más indiscutibles, la Catedral de Europa, la Catedral de Santiago de Compostela. Alberto Núñez Feijóo aproveitou a misa para reivindicar a monarquía constitucional e apelar pola combinación do cambio que a tradición para evitar, aseverou, cometer erros do pasado. Inspirado por un rei, don Juan Carlos I, que soubo interpretar o latexo do seu país, o rei Felipe VI, cuxa representación ostento, encarna unha tradición que se axeita aos novos tempos para exercer neles o seu liderado, e que responde á monarquía constitucional votada polo pobo en 1978. O discurso do delegado rexio precedeu a homilía do arcebispo de Santiago, quen tamén pediu o apóstolo polos que perderon a súa vida no sinistro do Albia. De xeito especial a quenes perderon a súa vida fai dúos anos na véspera da túa festa no accidente de Angrois. Fágolo confiando que gocen xa da felicidade eterna. Intercede, Santo Apóstolo, polos nosos gobernantes e por todas aquelas persoas que están ofrecendo os seus mellores esforzos para responder ás exixencias do ben común. O arcebispo defendeu que a Igrexa non é allea ao sufrimento das familias en dificultades económicas ás que, dixo, non se lles ofrece un decidido apoio. Monseñor Julián Barrio chamou a preocuparse especialmente por los máis débiles. Por certo, que unha vez pasados os actos centrais do Día do Apóstolo, o arcebispo de Santiago foi ingresado onte no clínico compostelán. O motivo é a intervención a que foi sometido hoxe por unha doenza cardíaca crónica pola que tiveron que reemprazarlle dúas válvulas do corazón. O ingreso foi programado precisamente para que Monseñor Julián Barrio pudera presidir os actos da ofrenda. O arcebispo xa tivo que ser ingresado en dúas ocasións por esta enfermidade no 2007 e no 2013. Pasamos a outros asuntos para contarlles que hai cambios en dúas liñas de transporte urbano por mor das obras de construcción do paso inferior de Conxo. As modificacións afectan a liña 5 cara a Rocha e a Rocha Vella e a liña C2. Os autobuses da liña 5 realizarán o seu traxecto habitual ata a parada da Rúa Sánchez Freire. Na rotonda seguirán polo periférico en dirección sur. Dende Poza Real de Arriba ou a Rocha Vella iniciarán o percorrido con normalidade. O tramo de Campo de Conxo, onde está o psiquiátrico, Benéfica, Torrente e Poza Real, será realizado de maneira circular e aborase un único billete ata a parada do psiquiátrico. En canto á liña C2, a partir de Sánchez Freire percorrerá a Avenida de Ferrol, Rúa Xosé Pasín, Rúa Emilio Pardo Bazán e Avenida da Liberdade. Dende alí pasará polo aparcadoiro de Santa Marta, a Rúa Idefonso Sánchez Mera, Benéfica de Conxo, Ramón Baltar e Hospital Provincial para chegarse despois ao clínico. As paradas entre o Campo de Conxo e o aparcadoiro de Santa Marta realizaránse en sentido contrario ao habitual, tale como circula a liña C4. Por outra parte, por mor das obras na Rúa de Quiroga Palacios, a Rúa da Meixaga queda dende hoxe de dobre dirección, polo que se eliminará o aparcamento entre Cracovia e a subida ao Parque de Belvís. Falamos agora de Monumenta, unha iniciativa que pone en marcha a Xunta para poñer en valor o patrimonio restaurado de toda Galicia. Nesta terceira edición misturarase o coñecemento de recunchos moi valiosos do noso patrimonio coa música e outras disciplinas. O Pazo de San Roque acolleu hoxe a presentación da terceira edición de Monumenta, un ciclo que terá lugar entre o 27 de agosto e o 5 de setembro. Os enclaves escollidos desta vez son o xacemento arqueolóxico de Tourón, en Ponte Caldelas, o gótico mariñeiro de Noia, o Aquis Kerkenis de Bande e Santalla de Bóveda de Mera. O obxectivo non é outro que achegar á cidadanía o patrimonio cultural dun xeito distinto. Monumenta supón un achegamento ao patrimonio desde un punto de vista pluridisciplinar a través de faladoiros con expertos en diferentes áreas como arquitectura, arqueoloxía, astronomía, a xeografía ou arte que nos van axudar a afondar un poquinho nas particularidades e nos valores dos diversos aspectos do patrimonio material e inmaterial. E xunto con esta mirada multidisciplinar, Monumenta tamén se caracteriza por esa vontade de coordinación coas entidades locais, no caso desta edición, centradas nos municipios de Noia, Lugo, Bande e Ponte Caldelas.
A música será copatrimonio a outra protagonista deste ciclo. Entre as actuacións previstas, cabe salientar Leilía, Talabarte Trío, Odaico e Rodrigo Romaní. Esta semana, a Universidade de Santiago acolle o terceiro Congreso Internacional de Lingüística Histórica. Máis de 400 investigadores daránse cita neste encontro, que foi inaugurado este mediodía polo reitor Juan Viaño. Máis de 400 expertos das tres universidades galegas e de institucións académicas de Portugal e Brasil danse cita estes días en Santiago no terceiro Congreso Internacional de Lingüística Histórica. Organizado polo Instituto da Lingua Galega, o encontro renderá homenaxe aos seus fundadores Ramón Lorenzo e Antón Santamarina. O reitor da USC, Juan Viaño, foi o encargado de inaugurar o Congreso na Facultade de Filoloxía. O profesor Enrique Monteagudo ofreceu a conferencia inaugural baixo o título A lingua no tempo, os tempos da lingua, gramática, diacrónica e historia social. Estruturado en 4 conferencias e distintos cursos monográficos, o Congreso tamén contará con distintas mesas de traballo. A xornada inaugural rematou cun concerto do grupo de música antiga Martín Kodax. Imos xa ca nosa axenda cultural con algunhas propostas interesantes para o seu tempo de lecer. Momento xa de coñecer a predicción do tempo para os vindeiros días da man de Meteo Galicia. Galicia estará mañá baixo a influencia das altas presións. Os ceos estarán pouco anobrados ou despexados, agás no litoral oeste, onde a última hora aumentarán as nubes e deixarán chuvias. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas subirán. O vento soprará de compoñente sur frouxo. O mércores unha fronte afectará a comunidade con ceos anubrados e precipitacións febles que comezarán no noroeste e estenderánse o resto de Galicia. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, mentres que as máximas baixarán. Os ventos soprarán pola mañá do suroeste frouxos no interior moderados na costa. En canto aos xoves, Galicia seguirá afectada polo paso dunha fronte pouco activa con presenza de aire frío nas capas altas. Este empeoramento será transitorio e deixará ceos con nubes e claros e temperaturas que irán subindo progresivamente de cara a fin de semana. Mañá martes agardamos en Compostela unha xornada de nubes e claros con ventos que estarán en calma. A temperatura mínima non baixará dos 14 graus e a máxima non superará os 25. A do mércores será unha xornada chuviosa da mañá á noite con ventos do sur e do suroeste febles. Os termómetros marcarán unha temperatura mínima de 16 graus e unha máxima de 22. O tempo mellorará algo o xoves con ceos cubertos nos que o sol poderá asomar tímidamente. As temperaturas oscilarán entre os 15 graus de mínima e os 25 de máxima. Isto foi todo pola nosa parte. Quedan agora co Preguntoiro, no que Susana López entrevista o voceiro do BNG no Concello de Santiago, Rubén Cela. Que pasen unha feliz xornada.